Continuamos co programa Parlamento, agora coa oportunidade de falar cunha das protagonistas da Cámara Galega, que é a voceira do BNG, Ana Pontón. Que tal? Moi bons días. Moi bo día. Gracias por acompañarnos. Me gustaría comezar polo máis inmediato, o acontecido esta semana, porque a Comisión de Reactivación aprobou o seu dictame de propostas, falta aínda que se voten definitivamente no pleno, no derradeiro pleno deste curso político, dentro de 15 días. Houbo acordo do grupo maioritario, co resto da oposición en 46 propostas, pero parece que queda aínda traballo e campo por facer e por chegar a máis acordos e máis propostas ata ese pleno de 15 días. É vostede optimista nese sentido? Cree que poderán chegar a máis acordos e consensuar máis propostas? Bueno, imos ver que pasa de aquí a lo. En todo caso, nos temos algunhas propostas que nos parecen fundamentais para aprender das leccións desta crise, non? A primeira é que temos que reforzar a sanidade pública e nos temos unha proposta para que se dedique o 25% do orzamento da Consellería á atención primaria, porque non podemos permitir que ir até a médica ou médico de cabeceira pois sexa unha misión imposible para moitas persoas a día de hoxe. Tamén creemos que aprender das leccións da COVID significa cambiar o modelo de residencias e por eso propoñemos que a xestión das residencias que se fagan sexa pública ou traeremos unha nova lei de residencias que garantice que o dereito a unha vellez digna non forme parte do negocio de ningunha empresa, sino que sexa un servicio público de calidade. E tamén entendemos que se algo nos aprendimos desta crise é a importancia da ciencia e nos temos os nosos investigadores e investigadoras en precaria e cunha evolución no que estamos a cola non do Estado, sino da Unión Europea en innovación e por eso decimos un pacto galego por a innovación onde consigamos realmente facer desa un elemento de desenvolvemento económico do noso país. Estos son algúns exemplos, pero eu creo que acabamos de ver como o Partido Popular nese dictame o que di é que o que está facendo a Xunta é o correcto e nos entendemos que hai que cambiar o modelo, non? Que hai que ir a un modelo no que apostemos polo verde, pola innovación, porque este país xenere industria, por darlle oportunidades á mocidade e nese elemento central eu vexo o Partido Popular realmente pensando que as súas son as únicas propostas e ten legitimidade democrática para facelo porque ten maioría absoluta na Cámara, pero creo que vai ser un erro para o futuro de Galiza. Nesta legislatura o BNG é a segunda forza do Parlamento, polo tanto a primeira forza da oposición, son 19 deputados e imagino que iso a líder do grupo tamén a desafoga bastante a hora de ter a súa actividade no Parlamento de Galicia, por suposto, pero tamén unha axenda política no exterior máis intensa, con encontros con outros líderes políticos e tamén visitas a distintos sectores productivos do país. Bueno, eu máis ben diría que o que temos é máis responsabilidade e máis traballo, porque evidentemente liderar a oposición, ter un respaldo tan importante á cidadanía é unha responsabilidade moito máis no medio desta crise e nos o que asumimos isto é pois desde un equipo que é un equipo capaz, non, con persoas moi ben preparadas e que están facendo un traballo extraordinario neste Parlamento, pero tamén entendemos que unha parte fundamental do que temos que facer é estar coa xente, estar cos sectores productivos, coñecer a súa realidade e que chegue a este Parlamento. E eu aí, pois, particularmente, creo que é fundamental, pois, ese testar o que está pasando na rúa, estar moi apegada ao que sinte a cidadanía para poder non só acertar no traballo que facemos no Parlamento, sino sobre todo representar as voces de un descontento que existe, porque temos unha crise que está chegando aos autónomos, ao comercio, onde hai moita xente en paro e desde logo esa non é a Galiza, non? Que logo nos pinta aquí o Partido Popular e vamos a intensificar moito todo ese traballo social. Galicia é unha nacionalidade histórica cuns niveis de autogoberno moi elevados. Sen embargo, vostede reclamaba hai poucos días, poucas xornadas, abrir un debate novamente no Parlamento de Galicia para decidir cal debe ser o estatus político de Galicia. Eu pregunto precisamente eso, cal debe ser ese estatus político de Galicia cara ao futuro. Bueno, eu creo que nos estamos nunha pandemia onde vimos tamén que o autogoberno era insuficiente para poder tomar decisións importantes na pandemia, non? Mismo a centralización de moitas desas decisións, eu creo que provocou desaxustes, non, a hora de adaptar a resposta á realidade do país. Pero tamén se evidenciou que necesitamos ter máis poder político para poder mellorar a vida das persoas, porque o autogoberno non é un fin en si mesmo, ten que ser un medio para que a xente teña máis oportunidades.
oportunidades. E o certo é que Galiza, ao longo destes 40 anos, houve ámbitos nos que avanzou, pero tamén vemos que hai problemas estruturais que se manteñen. Temos unha crise demográfica, temos unha crise na que a nosa mocidade, xeración tras xeración, ten que coller as maletas, vemos a precariedade que está instalada nunha parte moi importante da sociedade, sobre todo en traballos de mulleres e en traballos onde a mocidade pois vemos como unha xeración que vai vivir peor que os seus pais, e para enfrentar todos estes retos nos creemos que máis poder político para Galiza é unha oportunidade, non? Estes días falamos moito da tarifa da luz. Claro, como é posible que un país excedentario en enerxía eléctrica este pagando unha das tarifas máis altas de toda Europa e que non teñamos ningún beneficio pola produción de enerxía? Bueno, pois ter o control do sistema enerxético permitiríanos poder abaratar a factura da luz, porque é máis barato suministrar enerxía onde se produce e porque ademais é un acto casi diría de xustiza, non? Nós temos os costes ambientais e sociais e necesitamos ter ventaxas e utilizar a riqueza eléctrica do país para desenvolvelo. Este é só un exemplo de como con capacidade de decisión política poderíamos mellorar a vida da xente, e iso é o que queremos nós con unha proposta que ademais ten toda a razón de ser nun momento no que Euskadi e Cataluña van a avanzar no seu estatus político, e o que non podemos permitir é que Galiza, que ten xa ese recoñecemento de nacionalidade histórica, quede atrás, porque máis capacidade de decisión significa máis oportunidades, máis futuro e mellores condicións de vida para a xente que queira vivir no noso país. Nesa idea de aumentar o noso autogoberno, o BNG reclama insistentemente novas transferencias de competencias a Galicia. Temos o caso da AP9, a de tráfico, que non se resolveu ben polo de agora, e a máis recente de meteoroloxía. A pregunta é, ten marxe aínda a Galicia, despois de tantos anos de autogoberno, de incrementar o seu teito de competencias? Bueno, eu creo que o primeiro que temos que reflexionar é que levamos 12 anos cun goberno do Partido Popular de Feijóo onde non conseguiu ningunha soa competencia para Galiza. Ese é o balance de Feijóo en autogoberno, e non creo que sexa casual, é que eu creo que o presidente da Xunta non quere competencias porque non confía no país e non quere responsabilizarse do seu futuro. E nós nesta legislatura tamén decimos, pois, hai un estatuto que está incumprido. Nos temos seleccionado até 70 ámbitos competenciais onde Galiza podería incrementar esa capacidade de decisión. Algúns deles, o da AP9, que nos preocupa, que vemos como Partido Popular e Partido Socialista se alternan a hora de dificultar a transferencia dunha infraestructura que é vertebral para a nosa economía, e tamén se alternan en discriminarnos nese ámbito, non? O BNG conseguiu no acordo de investidura o compromiso político de que iba a haber unha rebaixa nas peaxes da AP9, entramos no mes de xullo e seguimos vendo como o goberno de Sánchez non fai esperar o BNG, fai esperar os galegos e as galegas, e tamén está obstaculizando unha transferencia que ten que significar unha mellor, non, e máis cercana xestión desta autoestrada. Eu creo que é todo un símbolo, pois, de como as forzas estatais non confían no país, din que defenden o autogoberno, pero que nin tan siquiera queren que se cumpra un estatuto que ten 40 anos e onde hai ámbitos tan importantes como é, por exemplo, cuestións de administración local, a policía propia, o tema de todo o que ten que ver coa nosa costa, co litoral, portos, aeroportos, todo eso sigue en mans do Estado, e ademais vemos que están xestionando esas áreas en contra dos intereses de Galiza, e non o que decimos é, como mínimo, que cumpran un estatuto que xa ten 40 anos. Falaba vostede antes da tarifa eléctrica galega, desa factura da luz que tanto lle preocupa a moitas familias. A pregunta é, cando o BNG vai presentar unha proposta, negro sobre blanco, sobre como facer posible esa nova tarifa eléctrica galega? Sabe que hai voces críticas que din que legalmente ten as súas complicacións. Bueno, eu creo que o problema non é legal, este é un problema de vontade política. De feito, no Estado español recoñécese a posibilidade de que haxa tarifas diferenciadas, até tal punto que os galegos e galegas, por ser produtores, xa pagamos o ano pasado a tarifa máis cara de todo o Estado, porque os impostos que tiñan que pagar as eléctricas por contaminar, ese ano cargáronolo na factura, e como aquí producimos máis, os galegos pagamos máis na factura. Por lo tanto, como non vai ser posible abaratar a factura da luz? É un problema que depende única e exclusivamente de vontade política, e nós de feito temos xa registrado no Parlamento de Galiza unha lei para facer posible esa tarifa eléctrica galega. E isto, o certo é que non inventamos nada, porque se vemos o que pasa noutros países europeos,
As tarifas diferenciadas son a norma, desde Alemania, Finlandia, Suecia, Dinamarca, Reino Unido. As zonas produtoras teñen tarifas máis baratas por dúas razóns. Primeiro, por compensar os costes ambientais e sociais, e segundo, porque é máis barato suministrar enerxía ao lado de onde se produce que a 600 kilómetros. Pero aquí vemos como no Estado español o lobby eléctrico manda máis que os gobernos, e por outro lado o centralismo interésalle unha tarifa eléctrica única, pero eso non é o interés que ten Galiza e o Bloque Nacionalista Galego, que vai a seguir desplegando toda a súa influencia e o debate político, porque temos dereito a beneficiarnos da riqueza eléctrica e que non acabe beneficiándose os que están nos consellos de administración, que sabemos que teñen as raíces moi longas, non? Estos días víamos tamén como unha exconselleira do señor Feijóo, Beatriz Mato, entra no Consello de Administración dunha eléctrica, concretamente no sector eólico, e quizáis isto tamén explique moito da depredación eólica, dese boom depredador que ataca o medio rural e que beneficia a altos cargos do Partido Popular. Durante esta pandemia do coronavirus, as residencias de maiores sufriron os seus efectos especialmente. O BNG ten falado de apostar por unha rede pública ao 100%. Eu lle pregunto, respectando a liberdade de creación de empresas, non podería convivir un modelo mixto como ata agora de residencias privadas e públicas, posiblemente, iso sí, aumentando a calidade e a cantidade das inspeccións? Eu, en primeiro lugar, quería facer un recoñecemento ás persoas que estiveron traballando nas residencias, maioritariamente mulleres, porque creo que viviron a cara máis dura desta pandemia, sobre todo nas primeiras oleadas, onde se viu con claridade como a falta de medios, de recursos, o facer negocio coa vellez era un problema, e eu non creo que sexa casual que precisamente foi nas residencias privadas, nas que dependen de grandes fondos de inversión, onde a pandemia causou un estrago maior. Mirar para outro lado pareceme un erro. Nós trouxemos a este Parlamento a solicitude da creación dunha comisión de investigación, porque pensamos que as víctimas, as familias, o conxunto da sociedade tiñamos que aprender dos seus erros, asumir responsabilidades políticas e, sobre todo, cambiar para que nunca máis volvamos a ver unha situación destas características. Cal é o problema? Que a resposta que lle está dando o goberno galego a esta crise é que o cambio de modelo é absolutamente cosmético. Non creo que o expediente electrónico teña que ser a resposta despois do vivido nas residencias. É unha humillación e unha falta de respeto ás víctimas e ao conxunto da sociedade. E nós, precisamente, que somos unha sociedade que ten tanta poboación maior, deberíamos de ter unha reflexión de: é posible que o cuidado dos nosos maiores se convirta nun negocio? Porque o que estamos vendo é que, cando iso pasa, hai unha desprotección de persoas que son moi vulnerables nos últimos anos da súa vida. E por eso nos decimos que o dereito a unha vellez digna non pode ser un negocio. Nos levamos 12 anos do Partido Popular donde non se impulsou ningunha residencia 100% pública. Fixéronse moi poucas, e as que se fixeron entregáronselle a empresas privadas que fan negocio, porque unha empresa privada non é unha institución de beneficencia, quere facer negocio. Por eso nos decimos que tomar nota desta pandemia significa cambiar o modelo. E para cambiar o modelo hai que apostar porque ese modelo sexa 100% público. E as cousas non se fan dun día para outro, eu estou de acordo. E hai que ir dando pasos. E nesos pasos podemos avanzar. Primeiro, que as novas residencias proxectadas sexan de xestión pública directa. Segundo, que as residencias que se vayan caducando esas concesións se asuman polo ámbito público. E terceiro, poñamos en marcha un novo marco regulador das residencias onde teñamos por riba de todo o dereito a unha vellez digna. E esa é a proposta que formulamos desde o BNG, porque ademais aquí estánse drenando moitísimos recursos públicos. Cada ano a Xunta de Galiza paga máis de 70 millóns a empresas privadas que traballan e que fan negocio coas persoas maiores, e nos pensamos que esos 70 millóns deberían de drenarse para o público, para fortalecer un sistema público, porque creo que todos e todas compartiremos que ter garantizado que nos últimos anos da túa vida vas a ter unha atención digna, se no teu entorno familiar ou personal non o poden acoller, é un dereito humano fundamental que ten que estar por riba de ningún tipo de negocio. Quería preguntarle tamén por un asunto que
preocupa en todo o Estado que a situación en Cataluña. Unha vez concedidos os indultos aos secesionistas cataláns condenados por malversación e por sedición, cal debería ser agora o camiño que deben atopar e camiñar xuntos o Goberno central e o Goberno autonómico para buscar solucións? Bueno, non vou a decir cal é a solución que pode ter esa mesa de diálogo. Sí que consideramos desde o BNG que os conflitos políticos teñen que ter solucións políticas. E o que sea canalizar ese debate nesas dirección para nos está pois benvido, non? Penso que outras vías xa vimos que son vías mortas e o que lles desexo é que teñan acerto, porque o que non se pode negar é que hai unha demanda constante no tempo do pobo catalán para pois querer decidir o seu futuro e que en democracia decidir o futuro votando pois non se pode demonizar, porque non sei cal é o método entón para poder solucionar as demandas democráticas que teña un pobo e a cidadanía. En todo caso, sí que quero facer outra reflexión a este fío, non? Levamos moito tempo falando de Cataluña e a min o que me parece preocupante é a falta de peso político de Galiza no Estado. Ao longo destes últimos 12 anos, o señor Feijóo practicou a sumisión constante a Madrid. Primeiro, pois, sumisión a Rajoy, onde vimos como era cómplices de todas as discriminacións do Estado, e agora utiliza a presidencia da Xunta para facer partidismo político a favor do señor Casado. E esa sumisión pois leva a que Galiza teña perdido moitas oportunidades, non? Somos os últimos en recibir alta velocidade, vemos como aquí nun debate moi importante como van a ser os fondos europeos, o noso país pois non coñecemos nin cal é a proposta que ten o goberno galego na decisión política máis importante. E eu teño moi claro, e no BNG temos moi claro, que normalmente cando Madrid decide, Galiza perde. Pero Galiza tamén perde cando ten un presidente que é incapaz de poñer por diante os intereses dos galegos e das galegas. E creo que a reflexión que temos que facer non é mirar tanto para Cataluña, sino mirar máis para Galiza. Pois moitísimas grazas, Ana Pontón, por este rato de conversa. Sabemos que ten unha axenda apretada, e, por suposto, moita sorte de cara ao traballo futuro. Pois moitísimas grazas, para min é un placer poder estar en Parlamento, que eu creo que un dos programas, por lo menos ao que eu lle teño máis afecto da TVG. Creo que os medios públicos teñen que cumplir un papel fundamental a hora de representar o pluralismo que existe nesta casa, non só no Parlamento, sino como reflexo do conxunto da sociedade. Creo que aí hai moito que avanzar nos medios de comunicación públicos e, desde logo, desexo que algún día vexamos que non hai máis venres negros na TVG. Moitas grazas.